Despois de máis de 36 horas dende o inicio do lume, o incendio dábase por controlado ao redor das 12 desta mañá. Aínda así, durante toda a xornada de hoxe, os equipos de extinción continuaron controlando as zonas queimadas para evitar que o lume reavivase. Sí, temos moitas illas interiores con lume que van a arder solas, o que é principal, que é cerca de núcleos, non. Temos xente en zonas de, por exemplo, Isorna, Miquizor, e está máis ou menos controlado para que non haxa problema para casa nin para tipo de bens materiais. Son os núcleos eses que temos máis onte en perigo, en Miquiz, Or, as Somozas, aquí Rianxiño, pero a ningún deles hoxe día reviste problemas. Segundo as primeiras estimacións, o número de hectáreas queimadas ascende a unhas 850. As últimas falan de 850, máis ou menos. Temos que pasar o GPS a todo, dar unha croquizada xeral e a ver o que nos dá, pero por aí andará 850, 900. E unha vez controlado, as forzas da orde, tanto Garda Civil como Policía Autonómica, como tamén técnicos da Consellería de Medio Rural, tratan de esclarecer as posibles causas do lume. Nesta ocasión, aínda sen confirmar, todo apunta a súa orixe a unha chispa provocada na liña de tendido eléctrico. Eso sí, está grabado por un axente noso, a evidencia é, despois que sexa ou non, hai que velo, porque pode ser que un árbol quede encima, hai que ver un pouco de investigación as causas que dá. Saber o que lle pasou a ese cable. Pero bueno, eso sí que pasaba, que estaba bien habendo chispas. Porque sí que sale unha chispa, sí. Sí, había varias, había focos secundarios. Que provocou esa chispa é o que hai que saber, non? Claro.